Sofía, ciertamente ver cómo toca esta maravilla de siete encabezada por Suso Bamonte. Tenemos otro tema preparado, ¿eh? Tenemos otro tema de esta orquesta de instrumentos populares galegos, que como denominamos, un tema para cantar y para bailar, o sea que ahora sí que va a parar de chover y a xente non vai quedar de outra máis que quitar o frío un pouco que lle queda no corpo de enriba. Preguntaba yo a Suso, como se denomina esta grupa de orquesta de instrumentos populares? Porque facedes música non só tradicional, pero con instrumentos tradicionais. Eso é, nos empregamos os instrumentos populares galegos, pero facemos pezas da tradición galega e tamén pezas medianamente modernas, podemos decir, pero empregando os nosos instrumentos. Instrumentos tenes aquí arriba, porque hai un montón deles que igual a xente ni coñece. Seguramente, porque afortunadamente, gracias a Deus, que a moitísima xente que traballou en prol desto, pois hoxe é doado a topar gaitas, pandeiretas, tambores, bombos, acordeóns, pero non é tan doado a topar unha escola na que se podan aprender a tocar as tanfonas que temos aquí, frautins, opínfanos, a ocarina, varios instrumentos que sí que damos clase de esta. E que teñen que fazer para aprender? Pois para aprender, se queren aprender aquí e vir a disfrutar con nós, temos unha páxina web que se chama Lúa na Forza, que é a asociación que está traballando con nós e que está embarcada en Caldas de Reis, en Arcos da Condesa. O sea, que aquí, Aladín. Bueno, pues mira, ahí anotado. Ademais, vos xa que non estades todos, así que son unha boa tropa e a pasalo ben con eles. Tema As Miñas Cousas. É así, no? As Miñas Cousas, de González Enrique, é unha peza que popularizou Treixadura, o sea, que a todos lle vai soar a letra. Bueno, estás deseando escoitala. Deixamos que tomes aí a túa posición. As Miñas Cousas, aí, ben tocada por case 40 persoas.